vez feito o diagnóstico do que pasou nestas eleccións, pois desde logo o Partido Popular vai entrar nun período de reflexión que teremos que facer, pois o que haxa que facer. O que sea mellor pro partido, se no partido convén unha renovación, pois automáticamente unha renovación. Non vai ser nada. Pero eso vámoslo decidir no partido. Vámoslo decidir entre nós. Non van a decidir 4 ou 5, nin quen teña interés ou non teña interés nese tema. Vámoslo decidir no partido, sensatamente, analizando. Non temos apego ningún aos cargos, por o menos no meu caso, non hai apego absolutamente ningún á edad que teño, e, por tanto, se o partido cree que José Luis Baltar sigue sendo útil que este aí está, e se o partido cree que José Luis Baltar non sigue sendo útil, José Luis Baltar pasa a ser un militante da P, a traballar e a colaborar e a facer por o partido todo o que sea, sin ningún tipo de cabreo, nin de nada. Porque nos importa el medio ambiente. Porque queremos evitar el calentamiento global. Porque apostamos por un desarrollo sostenible. Porque luchamos contra la desertización. Gaélica Solar es una empresa joven y competitiva. Porque nos importas.